Piove porco governo, dicen los italianos, como si el gobierno tuviera la culpa del mal tiempo. Y nosotros les preguntamos, ¿está la ciudad preparada para esta pertinaz sucesión de borrascas? Y por otra parte, ¿sabía usted que el alcalde de Pontevedra tiene un Alfa Romeo de 2016, la alcaldesa de A Coruña un Volvo y el de Ferrol un Golf? Son datos de los bienes publicados por los regidores gallegos en función de la ley de transparencia. Bueno, de todos menos uno, Gonzalo Pérez Jácome, que sabemos que cada día aparca mal un coche color mostaza, pero ignoramos si es de su propiedad. El interrogante cae por su propio peso. ¿Por qué oculta su patrimonio el alcalde de Ourense? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas, en 15 segundos, arrancan portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos a un nuevo programa de En Portada, un espacio que aborda la actualidad ourensana y del mundo bajo la mirada de nuestros contertulios. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de La Región, cuyo titular principal dice así: Los ríos discurren ya fuera de su cauce en pueblos de la provincia. La nueva borrasca Leonardo eleva la alerta con cauces desbordados sobre carreteras e instalaciones públicas. A Limia da por perdida la cosecha de cereal de invierno. Y también llueve sobre el empleo, con el peor enero de la década para la provincia al ganar 510 parados. Otro titular señala que la muerte bajo una pared del alumno del sexto instituto queda sin culpables al archivarse la causa. El diario recoge otra noticia que, si nos da tiempo, también comentaremos aquí. Los menores de 16 años no podrán usar las redes sociales en España. El magnate y dueño de X, Elon Musk, ha llamado tirano y fascista totalitario al presidente del gobierno español, Pedro Sánchez, tras conocerse la medida. En páginas interiores, el Concello tasa la aplicación del plan Resurbe para el casco vello en 41 millones. Son muchos y variados los temas que tenemos sobre la mesa. Vamos a ver qué nos da tiempo a comentar. Para analizarlos, contamos con el politólogo y profesor de la UVigo, David Alvarado. Benvido, David. Bo día, Xaime. También contamos con el periodista y colaborador de La Región, Antonio Nespereira. Bienvenido, Antonio. Muchas gracias, Jaime. Y por último, contamos con uno de nuestros analistas habituales de esta casa, Antonio Troitiño. Benvido, Antonio. Moi bo día, gracias. Sin más demora, arrancamos con el primer tema del día. 17 días de lluvia sin tregua, dice el titular de La Región, en el que por el momento es el segundo inicio de año más húmedo tanto en Ourense como en el conjunto de España. El río Miño, por ejemplo, se encuentra en alerta naranja en estos momentos a su paso por la ciudad. La pregunta que os formulo es la siguiente. Siempre hablamos de la falta de adaptación de la ciudad al calor extremo. De hecho, va a ser la primera ciudad de Galicia en acondicionar un refugio climático diseñado por la Xunta en la avenida Otero Pedrayo contra las altas temperaturas del verano. Pero, ¿está adaptada la ciudad a esta sucesión de borrascas, David? A resposta é clara, non, non está adaptada, nin moito menos. É un aspecto máis dos que denota que non hai proxecto de cidade, que as prioridades de quen conduce os destinos de Ourense a día de hoxe pois van por outros derroteiros. Que haxa problemas ca chuvia no sur español en certas cidades que se encontran de súpeto desbordadas é lóxico e é normal, non están acostumados. Unha cidade como Ourense, no verán temos calor extremo, non estamos preparados, no inverno temos chuvia, somos das capitais galegas onde menor chove, é certo, pero chove. Co cal, pois, deberíamos estar preparados para este tipo de inclemencias. Non estamos preparados e ademais temos como agravante unha cidade que está Pois eu diría completamente en obras, pero bueno, dá sensación de que está completamente en obras porque a día de hoxe arterias que son vitais para a circulación da capital están cortadas. Falo de Avenida de Portugal, falo da inmensa fochanca de Pena Trevinca, falo de Alejandro Pedrosa no 21, fai xa máis dun ano que empezaron as obras, aínda non as terminaron, e podo continuar. Obras que ninguén entende, obras que ninguén sabe por que tardan tanto, obras que non se sabe cando van terminar, obras que obrigan a que todo o tráfico da cidade pase por unha única vía central, que é a Rúa do Progreso. Invito a calquera ourensán a que vexa a Rúa do Progreso en hora punta, e ca agravante de que pasan ambulancias a que se lía aí na cidade. Eso por unha parte. Por outras partes, as obras que se fan están mal feitas. Faise unha obra, arránxase unha beirarrúa e cando empeza a chover, pois esa beirarrúa pois o mellor non ten desagüe, o mellor pois fórmase un charco que antes non se formaba, é dicir, fanse obras sin proxectos un pouco claros nin tomar en consideración a cidade que temos. Eu gústame andar, gústame camiñar, a chuvia non me molesta, pero dun tempo a esta parte pois o penso dúas veces antes de sair á rúa con chuvia, e ademais cando saio á rúa con chuvia teño que facer un esquema mental para ver por que beirarrúa podo pasar, por cal non, onde están as baldosas soltas, onde hai charcos. A cidade é unha trampa mortal de alguén que non lle outorga a importancia que ten a chuvia para a vida cotiá dos ourensáns. Antonio. Bueno, yo no pondría tanto el foco en, o por lo menos exclusivamente, en las responsabilidades que pueda tener en este caso la gestión urbana, la gestión de la ciudad. Recogiendo tu entrada al programa, efectivamente, a lo mejor lo más sencillo es decir piove porco governo, como atribuye el famoso dicho italiano. Hay, sin embargo, algunas claves que sí me gustaría comentar. Efectivamente, el torrente fundamental es el río Miño. El río Miño pues, se desbrava cuando hay años no tan espectaculares como este, pero sí cuando hay años con intensidad de precipitaciones significativos. El cauce del Miño, regulado por las presas de la compañía hidroeléctrica que todo el mundo conoce, pues lleva por delante aspectos o dotaciones como las piscinas de Oira, que las deja todos los años pues como las deja, o casi todos los años, oculta nuestro termalismo a tiempo parcial, que son las pozas río abajo, sobre todo en la margen derecha, y hace un poco de las suyas. Yo ya recuerdo, por ejemplo, creo que fue en el año 2002, cuando el cauce fue tan importante que llegó incluso a la plataforma de la Nacional 120. en los entornos del centro comercial Pontevella. Bueno, esa... Que lo inundó. Y lo inundó, efectivamente, efectivamente. Bueno, pues eso fue un año también especialmente intenso en cuanto a volumen de precipitaciones. Claro, estamos hablando en el año 2002, estamos ahora mismo empezando el 2026 y en esos 24 años yo no recuerdo medidas significativas en la ciudad, pues no sé si para hacer frente con eficacia a los problemas que pueden generar las avenidas, como tampoco se hacen pues para promover medidas que mitiguen el impacto de la meteorología en el verano, como apuntaba antes David. Yo recuerdo ahora a lo mejor 2 o 3 años que también vino un verano pues, con temperaturas extremas, pues a media tarde, un día de mucho calor, pues el alcalde y su corte de decanes se fueron, creo que al Parque San Lázaro, a decir que allí había que, o sea, que la ciudad necesitaba 10.000 árboles, y lo dijo al lado del Parque de San Lázaro, cuyo estado de conservación es el que es, o lo dice teniendo en cuenta cómo está el estado de conservación y las obras que se están haciendo en el Jardín del Posío. Pero es igual. Lo que sí me gustaría poner especialmente en solfa el problema que se genera como consecuencia de la intensidad de las precipitaciones en sitios muy sensibles donde el patrimonio construido está muy deteriorado. Y es en el casco histórico. La Región publica todos los días o casi todos los días cómo están afectando las precipitaciones. Que si un muro se cae, que si la policía acordona una calle, y eso forma parte de la dejación, claro, de los propietarios de esas viviendas, porque es patrimonio privado. Pero también forma parte de las responsabilidades públicas, primero, de no exigir ornato y decoro suficiente a los propietarios que tienen allí sus viviendas, o promover políticas atractivas para que el casco histórico sea lo que verdaderamente no es en estos momentos y que está lejos, no, lejísimos bajo mi punto de vista de ser, para estar a la altura de lo que el patrimonio construido de la ciudad tiene. Por lo tanto, y ya para cerrar, que las precipitaciones son muy intensas, sí lo son, que gracias a Dios la edafología y también la propia estructura de la ciudad está históricamente no es llana y no está, digamos que a expensas de unas riadas como puede ocurrir en el Levante o en el sur de España. Troitiño. Eu decía un día que a natureza foi xenerosa con Ourense, dotounos de augas termais e dotounos tamén dunha orografía afortunada que fai que, como decía Antonio, non pasen cousas graves cando chove, porque estamos en zonas de cuenca nas que con cauces definidos evacúa con moita facilidade a auga de modo natural. Algúns atrancos sí que fixemos, hai algún, o que pasa é que eu non me sei os nomes das rúas da zona histórica para poder citalas, pero detrás, un pouco máis adiante do concello, indo para o Xardín do Posío, baixa perpendicularmente unha rúa que se convirte nun río e na calle donde desemboca, na rúa onde desemboca, pois chega a haber 30 ou 40 centímetros de auga, de xeito que algúns dos baixos comerciales que hai alí vanse transferindo periódicamente porque é unha zona bonita, está razonablemente ben, e calquera que o vexa parece atractivo e en canto que o compra e ven un inverno no que chove, pois inúndase o local e volve a alquilar. Vamos a ver, hai unha cuestión que é básica na vida dos ciudadanos. Un na súa casa detecta cales son os problemas que hai e enfoca un período de tempo razonable para renovalos. Eu recordo na miña estancia municipal pois o ilustre Segundo Alvarado, que tiña na cabeza de memoria as rasantes das rúas de Ourense, as cousas onde había que actuar, etcétera. Non ser quen de ter un plan de inversións concertado con outras administracións, que levo dito 40 veces, para renovar periódicamente as infraestructuras é unha tropelía. Iso é unha irresponsabilidade absoluta. Todos os anos hai que dedicar unha parte importante do orzamento a cuestións tan importantes como o saneamento. En Ourense aínda hai moitas zonas nas que as augas pluviales e as residuais camiñan xuntas cara á depuradora, sobrecargando a depuradora, xerando gravísimos problemas, e non timos separado eso que require unha inversión, pero que garantiza a seguridade dos ourensáns e un funcionamento adecuado das infraestructuras. Bueno, para eso fai falta un plan a 20 anos, para eso fai falta alguén que pense en Ourense en clave de cidade, que a teña na cabeza, creo que non é o caso, nin remotísimamente, que lle importa moi pouco o que pase, e podíamos enlazar ca última parte da intervención de Antonio, dicindo que Dios nos libre de que haxa unha desgracia que poda haber perfectísimamente, derrubándose algunha casa da zona histórica, na que a responsabilidade do ornato é dos particulares, pero a responsabilidade de garantir a seguridade dos ciudadanos é das administracións públicas. E nestes momentos debía haber encargado aos servicios técnicos municipales un informe en relación coa seguridade na zona histórica. Chamámoslle casco porque realmente é un casco, está vacío, está baleiro. Eu creo que é tempo de darse conta de que a zona histórica ten moitísimas posibilidades, de que temos un goberno irresponsable que con nocturnidade e alevosía é capaz de ir convocando ao resto de forzas políticas para insultalas, pero que dende logo non hai un concerto. Para actuar recuperando unha zona na que eu outro día creo que publicaba desde unha región, non sei se como que 40% ou 60% de o patrimonio urbanístico da zona histórica que está en auténtica ruína. Eu últimamente paseo algo máis por alí porque ahora teño máis tempo libre e chama realmente a atención, é dicir, é unha cousa, a min recórdame, hai uns anos que fura a Ferrol, eu facía moitísimo tempo que non iba, e viñen desolado, porque a zona histórica de Ferrol estaba nunha ruína absoluta. Bueno, pois isto, desgraciadamente superou, non? Despois daquel plan urban, creo que fora, que se fixera unha actuación máis de ornato ca de fondo, pero, bueno, fora unha actuación importante. Desde entón houbo un abandono total e absoluto. Estamos perdendo fondos europeos e fondos estatales para recuperar esta zona e alguén ten a responsabilidade. Pero eu vou seguir provocando amigos e vou seguir dicindo que a responsabilidade tamén a teñen os cidadáns que cando toman decisións poñen nos gobernos a personas que nin teñen capacidade nin vontade de servir o interés público. Anteayer un desplome de un edificio en el casco vello, concretamente en el número 12 de la calle Pelayo, obligó a cortar esta vía. La estampa de inmuebles en riesgo, apuntalados o deteriorados, es habitual en la zona del casco vello sur de la ciudad, donde, como publicaba La Región el pasado domingo, tenemos 1.546 casas vacías, 960 locales comerciales sin uso y una pérdida de 2.000 vecinos entre 2014 y 2024. Hoy La Región informa de que el Concello ha presentado a la Xunta de Galicia su valoración del Plan Resurbe para el casco vello. El Plan Resurbe es un programa de rehabilitación ideado por la Xunta de Galicia. Según el Concello de Ourense, financiar este plan supondría un montante de 41 millones de euros. Pero ojo al reparto estipulado por el Concello. 21,5 millones le corresponderían a la Xunta de Galicia, 12 millones al sector privado y tan solo 3,7 millones al Concello de Ourense. David Alvarado. Bueno, mesmo si faláramos dos 50 millóns para un concello como o de Ourense, porque eso non hai que investir nun único momento, sino que é un investimento que se prolonga ao longo de moitos anos, paréceme unha cantidade bastante razonable. O que sí está claro é que, bueno, nin urbanismo, nin moito menos a zona vella están entre as prioridades desta corporación de goberno. Esta corporación de goberno, xa o temos abordado noutras veces, pois ten unha axenda clara, sabe cal é o perfil do seu electorado, sabe o que lle interesa ou como pode seducir a eses que depositan o voto coa papeleta Democracia Ourensana nunha urna e quédase aí. Todo o demais dálle exactamente igual. Eles montan un espectáculo para esa xente que lles vota ou para esa xente que se pode deixar seducir por eses argumentos. Entre eses argumentos non está o urbanismo, entre eses argumentos non está nin moito menos a zona vella. Un goberno normal? Pois sí, debería en primeiro lugar facer unha auditoría, saber en que estado está a zona vella, cantos edificios, cantos están ben, cantos están regular, cantos están mal, ter claro cal é a propiedade deses inmobles, a quen pertence cada un deles ou aqueles onde a situación de propiedade non está clara ou aqueles onde non se sabe en absoluto. Establecer unha serie de obxectivos e a partir deses obxectivos pois implementar medidas, facer política. Temos tamén falado moitas veces que esta cidade pois, ten un lastre fundamental que é o PXOM. Temos un PXOM do ano 86, pero eso non é óbice para que o Concello faga políticas. A zona vella, falamos aquí dela únicamente polos ruidos, falamos aquí pola inflación de hostelería, falamos pois, esa parte da zona vella, pero o resto da zona vella ten problemas de obstáculos urbanos, ten problemas de cheiros, ten problemas de iluminación. É unha vía pública, é algo que o Concello pode ataxar inmediatamente. Co tema dos inmobles, como este que se caeu, pois o Concello ten diferentes instrumentos. Un instrumento pode ser incentivos fiscais para os propietarios, outro instrumento pode ser axudas para a rehabilitación de edificios. Outro instrumento pode ser a compra de edificios polo propio Concello para rehabilitalos, para darlle un uso que pode ser un aluguer social, ou pode ser calquera outra cousa que se lle ocurra ao Concello. Isto estáse a facer con bastante éxito en Vitoria. En Vitoria está funcionando. En León están facendo outra cousa interesante. Están collendo edificios do casco histórico e os están rehabilitando ca axuda de organizacións do terceiro sector. E despois déixanlle estes edificios pois para uso deles, para servizos á comunidade. É dicir, hai toda unha pléiade de medidas que se poden adoptar, cousas que se poden facer para cambiar completamente a situación do casco histórico. E eu, xa un pouco a modo de conclusión, como ourensán a día de hoxe non me sinto particularmente orgulloso do noso casco histórico e cando ven algún amigo de fóra a visitar a cidade, a verdade é que bueno, intento limitar as súas visitas a esta parte da cidade e cando levo o casco histórico evidentemente limitámonos ese 20-30% que está presentable porque o resto non hai casi por onde o coller. Bueno, a mí me gustaría hacer una intervención tan ortodoxa como hizo David, pero la voy a hacer bastante más pedestre. A mí me gustaría pues enjuiciar las políticas que tiene este gobierno municipal en relación pues al urbanismo en general y al urbanismo del casco histórico en particular, pero es que no las encuentro. No las encuentro. ¿Y por qué no las encuentro? A lo mejor que no existen, o a lo mejor están tan matizadas que yo no llego a ellas. Pero en cualquier caso, y a los hechos me remito, porque la realidad es muy, muy terca y el urbanismo está ahí, y el urbanismo del casco histórico está ahí. ¿Y por qué no las veo? Pues porque no se ponen en práctica nada. Y a lo mejor, y que no se sientan heridos en lo personal, porque a lo mejor lo que voy a decir raya un poco con el comportamiento de la reflexión, es un poco personal. Yo es que creo que no saben. Creo que no saben. Es decir, hay gente ahí que no tiene la dirección política, no tiene los conocimientos estratégicos que se le exige a una persona política, que tiene un programa y que lo ejecuta o ordena ejecutar y le manda a los técnicos que hagan encaje administrativo y funcional para que esas medidas sean eficaces, pues que yo creo que no salen de las concejalías, porque probablemente administrativamente aquello sea un galimatías, sea el puerto arrebatacapas o sea pues el ejército de Pancho Villa, no lo sé. Yo tampoco quiero enjuiciar ni la labor de los profesionales que están allí, que me parecen todos todo el respeto del mundo, a pesar de que quien les dirige desde el minuto uno de llegar le llamó vagos y a los policías mafiosos. Bueno, pues y ahora no les está llamando cosas mejores, porque creo que hace poco dijo, ¿qué queredes que lle faga con estes funcionarios? Bueno, todo ese tipo de cosas. Siempre hay alguien, el enemigo externo, que eso está absolutamente incluso auditado por la psicología, que siempre se busca un enemigo externo para eludir responsabilidades. Este gobierno está desde el año 2019. Estamos en el 2026, como todo el mundo sabe. Yo no conozco ninguna política que haya puesto en valor, por ejemplo, el casco histórico, que es a lo que nos estamos refiriendo. ¿Qué medidas se han puesto? ¿O qué terrenos se han puesto? ¿Qué proyectos se han llevado a la Xunta o al ministerio correspondiente para, como decía también Antonio, en colaboración con el resto de las administraciones, se ejecutasen? ¿Dónde está el plan de urbanismo, el PERI del casco histórico, que es del año 1996 y que cumple, por lo tanto, ahora mismo 30 años? ¿Dónde está el famoso PEPOU que debe de sustituir a esa herramienta urbanística? ¿En qué cajón está olvidada? En definitiva, ¿cómo estamos soportando toda esta serie de, toda esta apatía generalizada que sale del Concello? Y dice David que es que su política es contentar a los jóvenes. Pues es que yo no sé si está contentando a los jóvenes, pero lamentablemente jóvenes quedan cada vez menos, David, a los que contentar. ¿Y qué tipo de políticas le pones a los jóvenes? ¿Y qué tipo de políticas le pones a los no jóvenes? En definitiva, ¿qué estás poniendo más allá de una organización de ferias, fiestas y mercados? Es que en eso se está convirtiendo la ciudad. Sin horizonte, sin estrategia, sin posición urbanística, sin ambición, sin nada. Sin nada, solamente al tran-tran, inaugurar unas escaleras y poner unas beirarrúas. Vamos, es mi punto de vista. Troitiño. Eu creo que é un momento oportuno para falar dos funcionarios do Concello de Ourense. E con coñecemento de causa, eu tiven a fortuna de coñecelos moi profundamente. Durante 4 anos tiven a responsabilidade de réxime interior, tiven a de policía de modo específico e outras 7 máis. Salín con un nivel de satisfacción dos funcionarios do Concello de Ourense que probablemente nadie se poda imaginar. Na policía local fixen un número importante de reformas que podían haber producido molestia, porque sempre que se cambian cousas, un por inercia ten tendencia a querer conservalas, e tiven unha resposta absolutamente abrumadora, afectuosa, traballando, atópome con policías na vía pública que me saludan con afecto, creo que de un modo excepcional, pero a policía estaba na rúa. A rúa estaba chea de policías, recordo ao sargento Mosquera dirixindo o tráfico na calle e a todos os demais, digo Mosquera ahora porque me veo á cabeza porque era un home moi enérxico, pero vamos, podría citar a 20. Recordo aos técnicos do Concello de Ourense, algúns deles siguen aínda no Concello, algúns entraron na época na que eu estaba, etcétera, con un grado de eficiencia e de compromiso absolutamente destacable. Por tanto, a culpa non é dos funcionarios do Concello de Ourense. Os funcionarios do Concello de Ourense teñen formación, teñen compromiso e teñen rigor. Ahora ben, o que ahora está sucedendo é que son perseguidos no día a día, insultados, dicindo que queren que os malle, etcétera, etcétera. Non hai en absoluto programación. Antonio, decíamos, eu creo que non teñen formación absolutamente ningunha os concelleiros que hai no Concello de Ourense. Eu creo que non teñen absolutamente ningún grado de compromiso. Eu creo que o alcalde non ten nin idea do que é dirixir un concello. Non hai en absoluto unha coordinación. Eu diste home, por razón de persoas que coñezo, é unha persoa que un día pode chegar e dicir unha cousa, o día seguinte facer o contrario, o día seguinte cambiar absolutamente de criterio, etcétera. Pero todo isto sí que está guiado por unha voluntad. E é a de culpabilizar sempre aos demais, é a de agradar con espectáculos romanos, orquestas, festas, tumultos, etcétera, etcétera, e con unha responsabilidade compartida, con unha oposición que eu vos invito aquí a que me digades se hai un membro da oposición, un, que presentara unhas propostas razonables, serias e contundentes e sobre delas discutan no día a día para sacar adiante esta cidade e, por tanto, hai unha responsabilidade compartida, pero haina moito máis cando convocándose a un pleno ás 5 da mañá resulta que empeza insultando a unha forza política, dicíndolles que son impresentables, que son lo peor de lo peor, e o resto sigue sentado alí sacándolle adiante as cousas ao alcalde. Isto non é posible. E eu teño a triste sensación de que veño aquí cada vez a decir as mismas cousas. E teño, repito tamén, a triste sensación de que os ciudadanos están noutra cousa que non é para nada o interés general, que non é para nada o que pasa nesta cidade. Eu onte desayunaba cun amigo e dicíalle que me dixera unhos cuantos líderes sociales. Non vou, para non faltar ao respeto a nadie, non vou citalos, pero eu citáballe os da miña época, un a un, e todos os coñecíamos. Eu hoxe invítovos a que pensedes en asociacións de veciños, en organizacións sindicales, noutro tipo de... a ver cantos nomes e cantos liderazgos conocemos. Eso ten algo que ver coa situación actual. David, antes falábamos dos coches que teñen algúns alcaldes de cidades galegas en función do patrimonio que publican por mor da lei de transparencia, que publican todos menos un, o alcalde de Ourense. E eu quería vos preguntar, faltan apenas 2 minutos, váixenos o tempo, alo menos unha idea de por qué credes que o alcalde de Ourense non publica o seu patrimonio. Bueno, non publica o seu patrimonio porque tamén esa opacidade forma parte da súa estratexia política. É dicir, é alguén que, bueno, a política ten que estar ben remunerada. Eso penso que aí estamos todos de acordo, porque queremos que os nosos responsables políticos se centren, se adiquen, sexan profesionais e sexan eficientes na xestión da cosa pública. Por eso se lles pide declaración de patrimonio cando entran e cando saen, para ver que non hai decalaxes significativos. No caso do noso alcalde, pois fixo unha declaración hai uns anos na que declaraba cousas moi por debaixo do que os ourensáns sospeitan que pode ter, e agora non declara absolutamente nada. Agora ben, vemos que xestiona unha canle de televisión que non sabemos como se financia, pero todos podemos sospeitar a través de que vías lle chegan os fondos. Ten un partido político que non sabemos tampouco como se financia, en que inviste os recursos, como capta os recursos. Bueno, podemos sospeitar que tamén hai certas vías de canalización de recursos cara aí. Temos un alcalde que está a construir a súa propia rede clientelar. Penso que tamén é algo evidente, patente, o tipo de contratacións, as subcontratas, o perfil da xente que entra no concello. Bueno, esa opacidade, pois, vén un pouco a encaixar dentro desa estrategia política na que tamén ten a súa lóxica ter ese perfil de concelleiros que ten. Insisto, el diríxese a un público determinado, cada concelleiro que ten, con todas as súas particularidades, diríxese e interpela especificamente a un perfil de ourensán que se identifica pois nesa superficialidade ou nese non saber ou nesa preocupación por temas un tanto espúreos e pouco sesudos que teñen pouco que ver ca vida da cidade. E despois pois conectar tamén un pouco co que di Antonio, é dicir, o alcalde é votado polo 30% de ourensáns, é dicir, 3 de cada 10. Fan falta colaboradores necesarios, temos un bipartito encuberto, é dicir, temos un partido que apoia que este señor goberne e despois temos unha oposición que non se sabe onde está. 10 segundos, 10 segundos, que estamos fuera de tiempo, efectivamente. Si no lo hace, él sabrá por qué. Y si no lo hace es porque realmente igual tiene algo que ocultar. Igual tiene algo que ocultar. Pero cada minuto que pase sin que lo haga significa que tenemos derecho a sospechar de que hay algo que no está bien. Troitiño. Dúas cousas moi rápidas. A mí chámame a atención poderosísimamente o pobres que son os políticos que nos gobernan. Xente que leva, que teñen 70 e pico anos, que foron catedráticos de universidade, non sei que, teñen un coche que ten 30 e 70.000 euros no banco. Esa xente está inhabilitada para gobernarnos e gobernan así de mal o seu patrimonio, non poden gobernar o público. E a outra é que cando Calvino e Lutero inician o protestantismo en Europa, deciden que as casas dos protestantes teñen que estar sin persianas, sin cortinas e sin nada, e ten que verse desde fora o que pasa dentro. Cando non hai transparencia é que algo hai para ocultar. Bueno, Abel Caballero informa de que ten un Citroën Xsara adquirido en 1999. Xa choveu. Ao mellor é que desde aquelas non se baixou do coche oficial. <laughs> Tamén pode ser. Até aquí en Portada. Non esquezan que poden seguir minuto a minuto o que ocorre na nosa cidade, na nosa provincia, en España, no mundo, na web de La Región, laregión.es. Agárdolles aquí mañán ás 11:30 horas. Moitas grazas por seguirnos.